Neste vídeo vanse comentar os modelos GARS, que son unha extensión dos modelos ARIMA para situacións nas cales a volatilidade non é constante. Dentro dos modelos ARIMA estás supoñendo que traballamos cunha esperanza constante e unha varianza constante. Sen embargo, no mundo das finanzas, aínda que nos retornos podemos supoñer que a esperanza é constante, non ocorre o mesmo ca a súa varianza, porque aparecen distintos efectos que evidencian que eso da varianza constante non sempre se cumple. Un exemplo son os clústeres de volatilidade, concentracións. Vese, por exemplo, aquí hai unha zona nas que a volatilidade é baixa. De repente aparece un período no que cambia a volatilidade, volve a cambiar, entonces vese que hai distintos períodos que se comportan con volatilidades diferentes. Eso fai que non se pode aceptar a hipótese de que a volatilidade é constante. Entraría aí a necesidade de crear novos modelos que tuvesen isto en conta. Outra situación é a que se coñece como efecto leverage. Nestes casos, cando os retornos son negativos, a beneficio negativo, as situacións soen ser máis volátiles que as que teñen retornos positivos. Que hai un exemplo para unha modelación de Telefónica no cal a volatilidade é máis grande cando estamos na área de retornos negativos. De feito, aínda que non é moi alto, si existe un coeficiente de correlación negativo entre eles, algo que non debería existir, porque se a volatilidade é constante, entonces resultaría indiferente que os valores fosen negativos ou positivos. Sen embargo, hai unha relación inversa: menos retornos máis negativos, máis volatilidade. Outra situación son os denominados event effects. Por exemplo, períodos en cotización, o efecto Luns. Durante o fin de semana, o sea, a bolsa pecha en venres e hai 2 días nos que non se produce, nos que non hai mercado, pero sí se vai acumulando información. Por lo tanto, non existe máis información que nun día corriente. Eso alteraría a volatilidade dos luns. Outro é o efecto da publicación de resultados. Os mercados empezan a alterar cando se acerca a publicación de resultados de empresas. Entonces tenden a moverse máis, tanto antes como despois. Antes polas previsións, despois polos se acertaron ou non acertaron. Entonces tamén é unha situación nas que varía a volatilidade, que hai varias referencias que o comentan. Entón, como se entra a modelizar esa situación? Entonces, en primeiro lugar, introducimos uns novos conceptos. Falábamos, cando estábamos cos modelos ARIMA, de esperanza da serie e varianza da serie en conxunto. Non teñamos en conta a información que se ia producindo a cada novo período. Sen embargo, agora imos a introducir outra esperanza, a esperanza condicionada. Non a esperanza global, senón tendo en conta toda a información que ocorreu na serie, cal sea a esperanza do seguinte período. E o mesmo para a varianza condicionada. Sabendo todo o que ocorreu hasta onte, cal vai ser a varianza da serie hoxe, que podemos esperar dela. Entón, estes dous conceptos, cando traballamos en modelos ARIMA, en procesos SAR, por exemplo, a varianza condicionada considerase que é constante. É unha das condicións que se producen nos procesos AR, nos procesos ARIMA.
mentres que a esperanza condicionada é precisamente o que se intenta modelizar usando eses procesos. Digamos, a esperanza de hoxe ben determinado pola información que tiñamos os días anteriores. No caso de un ARUN, polo proceso de onte, pola información de onte. Entón, os procesos ARIMA non mostran diferencias na varianza en función da información que teñamos en cada momento, algo que vimos que é erróneo no caso dos mercados financeiros. Entón introducese os modelos GARCH, nos cales o que se pretende precisamente é modelizar a varianza condicionada. Cada día terá unha varianza diferente que dependerá da varianza e da información dos días anteriores. Ese é o obxectivo dos modelos GARCH. Nesta proposta vai haber dúas ecuacións. Unha ecuación para a esperanza condicionada, a ecuación da media, e outra para a varianza condicionada, a ecuación da variabilidade. A ecuación da media seguirase modelizando con procesos ARIMA e introducimos unha nova ecuación dentro dos modelos GARCH, que son os modelos GARCH para a varianza condicionada. Para esta varianza condicionada partimos da modelización dos residuos. Se vemos que nas finanzas non é constante a variabilidade, iso implica que os residuos non son independentes. Cando facemos o modelo ARIMA, supónse que nos quedamos con residuos independentes que non transmiten información aos seguintes períodos. Sen embargo, isto non é así na práctica, posto que si se transmite información que afecta a la volatilidade. Entonces hai que buscar unha nova ecuación que nos volva a facer os residuos independentes. Entón, a idea sería facemos o proceso ARIMA, modelizámoslo, e cos residuos que nos queden construímos un novo modelo. Ese novo modelo vai ser precisamente os residuos que salen do proceso ARIMA, considérase que son un produto de unha ecuación da varianza por uns procesos de ruido blanco. Neste caso, estes epsilons si son independentes. Non son independentes os residuos que proceden de modelizar o proceso ARIMA. Precisamente por eso os collemos e consideramos que é un produto de dúas cosas: varianza condicionada, a ecuación da varianza condicionada, e uns residuos de ruido blanco. Como é a ecuación? O primeiro modelo que se propón é un ARCH1. Un ARCH1 é algo equivalente en filosofía a un MA. Considera que a varianza do período actual depende da innovación ao cadrado do período anterior. Iso é orden 1. En forma de regresión, varianza igual a un alfa sub 0 máis un alfa sub 1 polo residuo dun ARIMA ao cadrado. Podemos estender o modelo hasta orden P, para calquera P. Seguimos tendo que os residuos ARIMAs están separados en ecuación da varianza por un ruido blanco, e a ecuación será ahora dependente de P períodos anteriores, da información producida en P períodos anteriores. Neste caso, como xa dixen, os epsilon sub t son ruido blanco independente idénticamente distribuído, e os coeficientes manexados teñen que ter estas características: alfa sub 0 estrictamente positivo e todos os demais poden ser positivos ou 0. Con estes modelos ARCH xa hai unha modelización para a varianza, pero o primeiro problema que se encontrou é que se producían uns ordes altos, polo tanto había que estimar un número alto de parámetros. Dado que o que se busca habitualmente nas estimacións é simplicidade,
propuxéronse os modelos GARCH. Nos modelos GARCH sin equivalente a procesos SARMA en filosofía. Por un lado, a varianza depende da innovación anterior, pero tamén da varianza. Ten un primeiro parámetro que di o número de períodos nos que depende da innovación anterior, os residuos dos arima ao cadrado, por un lado, e por outro parámetro que di de cantas varianzas anteriores depende. Polo demais, sigue sendo a mesma idea que o SARCH, modelizar os residuos procedentes dun arima como un produto da ecuación da varianza por un ruído blanco. Por suposto, tamén podemos poñer calquera tipo de niveles PQ. Sin embargo, o máis frecuente e o máis habitual é traballar con modelos GARCH 1.1. Comprobouse que funcionan ben no mundo das finanzas ou nas series financeiras. Entón, con isto, xa temos a posibilidade de construir un modelo para estes cambios na varianza. Entonces, aquí temos no modelo GARCH usamos dúas ecuacións. Por un lado, modelizamos o comportamento da media e por outro, o comportamento da varianza. Con iso construímos a evolución teórica para este modelo.